¿Me escucháis bien por ahí? Bueno, ahora ya le cedo la palabra a Ángela, que se defiende mucho mejor que yo para estas ocasiones y por eso había pensado en ella. Así que un fuerte aplauso para Ángela. Yo creo que el vídeo sí, así van desmontando ellos. Entonces, estamos desmontando esto. No hay. Mira, sí. Bueno. Sí. A ver. Bueno. O que imos intentar proxectar agora o vídeo documental do proxecto da Sala Perseveira. O problema que temos é que o espacio é como é. Entón,
Teremos que desmontar primeiro todos os aparatos, leválos ao seu sitio, montar a pantalla, pero é todo artesanal, pero tamén é bonito. Non fai falta que teña que ser todo dándolle un botón. Nesta sala as cosas son artesanais. Entón, pregámoslle ao querido público que espere un pouquiño e non pasa nada. Están los ganchos, ¿dónde están? Mejor se puede. Está ben, eu creo que sí, porque a mí me va. Hola, boas tardes, queredes, sí. O canto tempo teño? 2 horas? Ou máis? Nos estamos juntando a H. Abriremos un turno de participación. Que cantas horas temos? Ui, horas... Vale, xa está. Eu estou moi contento de estar aquí, é a primeira vez que participo na inauguración dun teatro, quedouvos moi ben. Esta é a historia da humanidade, é coller un sitio que aparentemente non sirve para nada e convertilo nunha fábrica de soños. Eso, pois, un caso así máis coñecido polo de Jora, que é a Sala Perseveira, foi unha aldea próxima a Los Ángeles, que lle chamaban o Monte Santo, en inglés Hollywood, e ali había uns alpendres, entón uns xudíos, uns empresarios xudíos escapados de Nova York pola persecución racista de Edison. Sabedes Edison? Edison? Non, isto non. Edison é o da incandescente, xa non ten dereitos de autor na fluorescente. Sabedes Edison? Contáronvos aquela cousa de que era un home que quería o ben para a humanidade e entón inventou a luz eléctrica. Sona vos esta historia? Sí. Thomas Alva Edison. Realmente, Thomas Alva Edison era un mafioso, white anglo-saxon protestant, digamos da elite da costa leste dos Estados Unidos, que se dedicaba a sobornar axentes federais e a facerlle chantaxe a inventores, e roubándolle os seus inventos. Roubou o invento do cine, só para a América. En Europa tiñan os irmáns Lumière, que eran de orixen jalejo, eran os Lumieira, pero en Francia cambiaron para Lumière. Entón, Thomas Alva Edison, cando empezou o negocio do cine, pensou que o truco era ter todas as salas, todas as cámaras, e que fose un negocio só del. E por iso perseguiu a xente que se chamaba Warner, e a xente que se chamaba Goldwyn, e a xente que se chamaba Meyer. Estes pequenos empresarios que no Soho de Nova York proxectaban en pequenas salas o milagro do cinema, que acabamos de verlo aquí, pois foron perseguidos por asesinos asalariados por Thomas Alva Edison e fuxiron para unha aldea próxima a California. Ali había uns alpendres grandes, uns alboios, e ali empezaron a facer o cinema da Metro-Goldwyn-Mayer, a Warner Brothers e a 20th Century Fox, que son hoxe en día a maior factoría de ilusión, de invención e de ficción do mundo, que se chama Hollywood. Que eu tardei moitísimo en darme de conta que o Hollywood que dicía a televisión e Hollywood que decían nas revistas era o mesmo sitio. Porque cando eu estudei o nivel de inglés era moi baixo nas escolas. Agora eu xa sei que estades moito máis preparados. Eu, aparte de estar moi feliz por estar participando na inauguración dunha sala de ilusión, que ademais parte da ilusión de moita xente, como acabamos de ver no vídeo, tamén estou moi contento de que me chame Ángela, porque Ángela e eu coñecémonos desde hai moito tempo. De feito, somos dun tempo. E iso é para que vos vexades. Ángela, sai un momento aquí. Quero dicir que vos tendes toda a vida por diante, e a vosa vida depende moito de que vos decidades. Entón, podedes acabar acabados como a min ou ter este corpazo. Sigo pelo teórico. Os sitios onde se fundaron teatros ou platós, porque isto tamén vale como plató, desde aquí podese facer televisión, cinema, podese facer performance. A mí tamén me
pasaba co de ollo, juego, que despois non se que era ollo. Que é Camposanto, non? Monte Santo, Bosque Santo, Fraja Santa. Iso era peor. Realmente, o de inglés non se pode traducir directamente por Fraja, o galego. Fraja é monte inculto onde conviven as máis variadas especies. Non é exactamente o mesmo que Bosque. Hai unha maioría natural sempre na Fraja, non domina o carballo. Pero isto explico polo outro momento que me estou cambiando de tema. Quería lembrarvos só dúas cousas, que o que se considera o momento antes da fundación de Hollywood, por uns perseguidos, por uns fuxidos, o outro momento onde hai a maior fábrica de ficción, de ilusión e de imaginación da historia da humanidade é cando uns actores deciden deixar de chamarlle playhouses ao sitio onde actúan, playhouses, literalmente casas de obras, casas de pesas teatrais, e lle poñen a unha destas playhouses theatre, que iso é en Londres en 1593. E entón fundan no que sería unha cousa parecida á praza de touros portátil de Noia, das festas de San Marcos. Ali dentro o que fan é meter un estaribel e subirse a ese estaribel, a esa trabada, os actores e cobrar entrada para que a xente acuda ali. E deste modo fundase o chamado teatro isabelino, que se chama Isabelino, o de Shakespeare, Osborne, chamase Isabelino porque a reina de Inglaterra chamábase Isabel, daquela. Tamén hai Elizabeth, como a de agora tamén se chama Elizabeth, esta é a segunda. Entón, hai xente que tamén lle chama L-I-C-B-T-A-N. Pero eu prefiro dicir Isabelino, me parece así o máis musical, non? Que sae mellor da boca. Entón, o teatro de William Shakespeare, o teatro que todos coñecedes, ainda que pensedes que non, porque prácticamente todo o cine actual faise copiando as obras de William Shakespeare, celebrouse por primeira vez nunha especie de praza de touros, era hexagonal, en vez de ser circular, contra unha esquina puxeron un escenario. E ali vivíronse paixóns como a de Romeo e Xulieta, que eran dous que se sentían atraídos pero as familias levábanse mal. Eles eran tímidos para explicarlle á familia que había que ir morrendo. E que a súa historia de amor era cousa deles. Iso pasou nun sitio que tamén valía para outras cousas. Antes de que os actores subisen a última hora do día, ás 3 da tarde, que era en Londres hai 400 anos, a última hora do día era ás 5 había que irse. Home, podías quedar por ali, polo sur do Tames, e se que che apuñalasen. Pero se non que eras partidarios dese tipo de experiencias, ibas que para a casa aí ás 6 da tarde, máis ou menos. Pois ali no mesmo recinto onde había teatro, había espectáculos de cans atacando touros. Daí ven ese can especializado en inglés que é o Bulldog. Exactamente, ese eran uns cans que a xente pagaba por ver como unha chea de cans atacaban un touro ata desesperalo e tiralo ao chan. Despois íbanse moi contentos para a casa, porque os espectáculos basados na crueldade real sempre gustaron moito en todas as épocas. E tamén había un espectáculo que era un touro contra un urso daqueles pardos, o oso europeo que non sei moi ben en que consistiría. Porque vexolle poucas posibilidades ao plantígrado. Realmente poucas. Plantígrado é o urso. Hai moitas especies, hai o grizzly, hai o branco. Outro sitio onde se fundou o teatro moi importante foi nas feiras xaponesas. No século XVI, tamén na mesma época, fundase o teatro Kabuki. Ali o que se aproveitan eran os sitios onde se subastaban as aves, a xente que vendía ocas e máis jariñas, despois deixábano, e había un grupo social moi abundante que estaba expulsado da arte teatral, que eran as mulleres. O teatro xaponés, o Buto e o Shintiei, era practicado únicamente por homes. Do mesmo modo que o teatro isabelino, que o practicaban únicamente homes. Entón, hai un momento que nas feiras, unha profesional que é contadora de historias, que iba polas feiras e contaba contos tradicionais, alíase con unhas bailarinas con capacidades para a acrobacia, e entón as bailarinas o que fan é ilustrar
as historias que conta a señora. E fundase un teatro de mulleres, un teatro exclusivamente de mulleres que parte dunha contadora de contos e dunhas bailarinas que poden loitar, poden representar as batallas entre o ceo e a terra, poden representar a batalla do león contra o dragón, e poden representar a fundación do Xapón, que é un dragón que iba así, en un momento quedou parado, e leva aí aproximadamente os últimos 15.000 anos, así, pero que en calquera momento pode moverse. E a eso debemos o teatro kabuki xaponés, pero sempre foi fruto, en todas as ocasións, fruto dun encontro entre persoas que querían facer algo e querían transformar para sempre un espacio, que é o que fixestedes vos. Moi ben, como só me quedan 15 minutos, vou facer de señora xaponesa. Teño partes das cousas, non? Por exemplo, teño unha cantidad de kilos que os podo cambiar de sitio e acomodarme pois ao fenotipo, á fisonomía xaponesa. Pero o que vou facer de señora xaponesa é que vou contar unha historia que no futuro vos podedes ser as bailarinas xaponesas e representar co voso corpo. Sempre hai unha circulación constante entre o corpo e a imaginación no teatro. É a grandeza do teatro sobre outras artes, como a literatura, onde hai unha emisión de imaginación. No teatro hai un momento en que un corpo intenta facer o que a imaginación di. E nunca exactamente conseguimos facer o que imaginamos. Entre esa distancia, esa diferencia, é o que lle dá todo o seu encanto e o seu atractivo ao teatro e a todas as artes vivas, a danza, o de cantar. Emocionoume oír a música co que empezou a funcionar este teatro, o Peter Gunn de Emerson, Lake and Palmer, que é unha versión de Mancini, realmente, esa música. Esa oína eu aos 15 anos, por primeira vez no Colexio Galaxia da Ribeira, que a horneaba un que lle chamábamos o australiano, que imitaba ao dos teclados. A mí gustoume moito que cantos teclados tiña de 6. Sí, porque parecía Emerson, Lake and Palmer, porque había un, era Palmer, non sei, quen era, Emerson. O dos teclados que tiña que ir ajabeando. Eso facía o australiano. Despois sempre viña Cachimba, que era o profesor de filosofía, e daballe unhas hostias. Pellaba lá arriba, notaba o teclado. Bueno, vou deixar de delirar, pero lembreime porque eu tiña máis ou menos a idade de algúns de vos cando oín por primeira vez esta música, que xa era bella daquela, porque xa procedía das músicas de Henry Mancini para o cine, para cousas como a Pantera Rosa. A Pantera Rosa ten música do mesmo autor do que procede isto, non? Entón, pasámonos a vida repetindo cousas e sempre aparece a diferencia, nunca conseguimos facer exactamente o mesmo e facemos sempre algo novo que nos provoca máis satisfacción. Eu, a verdade, chamoume eu Ángela, quero lle ben, pero chamoume contacontos. Bueno, acabou, moi ben. Falou, pasade moi ben. Tens 50 minutos, así que recréate. 50 minutos, eu non quero eso para nada. Non é que me chamou contacontos, eu non lle tomo a mal. Eu son completamente contrario que o meu oficio, mas o oficio da señora xaponesa se lle chame contacontos, que é unha palabra ben fea. Acumula 4 os fechados. O fechado vai escurecendo moito a palabra, é un oficio que convoca tanta imaginación, non debería ter esa palabra contacontos. Hai outra, protocolo. Son palabras feas. Despois a palabra, ainda nos podemos liberar dela porque é moi nova no galego, unha palabra do ano 94. Mirad, un idioma tan bello como o galego, e no 94 entra esta palabra, traducido do castellano cuentacuentos, que tampouco é moi bonita. Ten aí xa esa melódica do ditouco, pero tampouco é moi bonita porque o castellano non admite moito a repetición, de que se diga 2 veces a mesma palabra, non? E ademais en castellano entrou no ano 93. Unha mala reunión de pedagogos en Guadalajara. Non vou entrar en historias tristes. O asunto é que aqueles que inventaron a palabra cuentacuentos, que despois pasou a idiomas protegidos polo español, viña do inglés storyteller.
Que diferencia. Storyteller. Empeza con un S líquido que soa entre os dentes. Non é esa cousa africada do teu inglés que o ápice da lingua toca levemente os alveolos. Story, tail, lar. Depois o R mudo final do inglés que te obriga a relaxar a queixada. E xa toda é unha experiencia placenteira na zona da boca. Xa diste, iso debe ser algo bo, debe ser algo agradable. Cambio conta contos, cuenta cuentos e empeza mordendo. Por eso, moitas veces ao traducir non hai que buscar só as palabras, sino tamén o que as palabras nos din, como é a música delas, non? Houve esa desgracia, no 93 estendeuse no galego, xa vos lo dixen, no vasco moi triste. Porque o vasco é un idioma que basicamente chuleanse de que non se entende. Basicamente é conto contari. Conto contari que xa ves ben o que é. E en catalán din, tamén traducindo dunha maneira, digamos, rutineira, a palabra din, explica contes. Sí, que é verdade, que os cataláns para decir contar din explicar. Eso para os galegos é algo incomprensible, porque a nós o único que nos interesa do conto é o inexplicable. Entón, cando che pregunta un catalán, queres que che explique un conto? Dices, non. Hasta que resolves, pero eles, ao longo da súa historia, pois para decir relatar, narrar, referir, contar, escolleron a palabra explicar. Dino, non ten ningún matiz malicioso, quero dicir, se lle di unha nai ao rapaz cando ven da escola, di, explícame que has feito avui a la escola, Dille, estalle dicindo, contame que fixestes hoxe na escola, non é como aquí, se che digo, explícame que fixestes hoxe na escola, e que xa chamaron antes. O catalán non, é neutra. Podemos dicir, pois, tiveron mala idea. O que pasa é que o catalán hai que respetalo porque é unha cultura superior a todas as limítrofes. A nós non nos inclúe, Nós non temos ningún contacto fronteirizo con Cataluña, pero, por exemplo, vos non sei se oístedes falar do verbo amar. Amar. Dice moitísimo na televisión e nas cancións. Sona vos, non? Bueno, amar é unha palabra que entrou no galego con Andrés do Barro no ano 69. Creo que non, Andrés do Barro creo que non usa nunca, no 72 con Juan Pardo. Antes non, o verbo amar non existiu. Mirad en Rosalía de Castro. Pode parecer o meu amor, pero o verbo amar conxugado non. Eso en galego como en castellano decíase querer. Decíase, a xente dicía quérote, non te quero, ya non te quiero, te querré sempre, eso é a parte de ficción. Despois hai unha cousa que en galego sempre vai acompañado dun matiz positivo ou negativo. Entón, en galego, como se decía tradicionalmente, quérote ben. Eso ven da experiencia lingüística, non? En galego dis quérote, e sempre che din, que me queres? Entón xa, despois de ter das experiencias desas, xa dis quérote ben, e xa non hai esa manifestación. En italiano tamén é así, te voglio bene. Non din te voglio, porque tamén din, que cosa me volles? Paso o senso, pero aquí, por certo, isto é unha superproducción, porque aquí hai un elevador que eu sempre que dirixo. Non hai máis? Non, é para que as trouxeras todas xa dunha vez, porque se non vas a andar a pasear. Moi ben, pois vou deixar de delirar sobre o verbo querer. En catalán teño unha palabra extraordinaria para decir isto. Distinta, t'estima. T'estim din estimar. Un verbo matemático, unha cousa que ven significando calcular. Dades por conta, para decir amote, usan un verbo que significa calcular, botar a conta, estimar, mirarse. E iso é a genialidade dos cataláns, é o que demostra a súa superioridade. Porque se vos dades conta, a xente cando fala do amor sempre usa expresións de tipo contável ou matemático. Din, a min esta relación convenme, este rapaz non me compensa. Cando acaban as relacións a xente fai un balance contable e di, quen puxo máis, non me daba tanto como eu lle daba. E diste, mira os cataláns, que ben pensado tiñan, estimado. Pero
Basicamente a mí non me gusta que me chamen contacontos porque a xente ten unha idea tópica do que é o conto e inmediatamente cando en contar un conto pensan nas criaturas, non? Meniños e meniñas. E hai unha imaxe automática que aparece na mente de calquera que é unha crianza na cama agasallada polas mantas que a luz tenue da mesiña de noite é unha persoa, tradicionalmente unha muller, a avó, a nai, unha irmán máis bella, unha prima da aldea, unha criada da casa, que se sentan ao lado da criatura e vanlle contando historias terroríficas, alucinantes, sin pés nin cabeza, con animais que falan, curas que se convirten en lobos, cousas así que se aproveitan do momento de indefensión intelectual da criatura. E digo, que parvada, agora non che discuto para mañán. Entón, isto é o que os ingleses chaman bedtime tales, contos para a hora da cama. A mí non me gusta que me relacione con esa actividade, porque eso traducido chamase administrar narcóticos aos menores de edad. E está castigado pola lei. A mí explicoume o meu antropólogo de cabeceira que, sí, cando teño un problema antropolóxico chamo e dixo, mira, que hai aquí uns rapaces cantándome e onde dime tardísimo que fago, tiro un caldeiro de ajo. Digo, no, están che cantando os maios, tens que dar unhas noses. E eu dixo, bueno, moi ben. E así nunca meto a pata antropolóxicamente. Quero dicir, se vas a unha plaza de touros e empezas a chamar fillo de puta ao tipo que tortura ao touro, é que estás mal informado. Faz que sei un ritual ancestral que ven da cultura mediterránica e todas esas cousas. O antropólogo dicho. A mí pasou, isto non me interesa do meu antropólogo. Chámase Mariño Ferro, creo que hai algún libro na biblioteca dele. Mariño Ferro, eu estaba un día... Vos biches esa película Cabaret? Cabaret é unha peli moi bonita e como tema secundario conta o ascenso do nazismo do partido de Adolf Hitler en Alemanha. Entón hai unha escena en que están ali comendo salchichas e bebendo cerveza de domingo, un día de sol, os alemáns, e chega a chavalada, unha chavalada que do partido nazi, a Xuventudes Nacionalsocialistas, se poñense a cantar ali. Non cheguei, empecé moi alto. Cantan ali Tomorrow Belongs to Me e hai un momento en que todos os que están comendo salchichas se emocionan, se levantanse e poñen a man así e cantan o himno nazi e a escena en que se representa o ascenso do himno nazi. Rapaces vestidos de SS, todos loiriños, con a rapadiña ben feita por aquí. E claro, un día estaba en Heidelberg, en Alemanha, un sitio que vos recomendo. Viña de dar unha volta polo paseo dos filósofos que teñen ali unha costa que sube chea de bancos e din Kant, Hegel, Feuerbach, son os santos deles, non? Viña de dar unha volta pola ali, non se me pegou nada e voltei á cidade. Pasei unha ponte medieval maravillosa, entrei de novo na cidade e vin que había uns chavales e chavalas de uns 12 anos moi repeinadiños, vestidos, cantando estas frases están dixo eu, o ascenso do partido nazi. Hai 5 anos, non dixo eu, volve Hitler. Unha esquina e chamín. Mariño é moi... Mariño, estou en Heidelberg. Se estás en Heidelberg tens que ir bailar en riba do bocoi. Digo, déxate de bocois. Esa é unha tradición de Heidelberg. O antropólogo sabía, déxate de bocois, que é isto? Hai uns nenos nazis cantando. Como que son nazis? Bueno, a mí son loiros, teñen pantalón corto, están cantando aí e toda a xente mira sorrindo, pareceme que é como unha película Cabaret. E piden diñeiro. Non sei, mira se teñen unha jorra ou así, vou mirar. Si, teñen unha jorra, botan monedas. E me están cantando os maios. Como, non? En Alemanha cantan os maios. É como di no poema de Curros Enríquez, vou cortar porque unha chamada desde Alemania é como di no de Curros Enríquez, aí ven o maio de flores cuberto, puxéronse á porta, cantaron os nenos e os puchos furados para min estendendo pedironme crocas dos meus castiñeiros. Era o que estaban facendo os rapaces alemáns ali cantando os maios, porque alá non é unha vergonza, non lles parece ser da aldea por cantar os maios. Entón, en Alemania cántanos con absoluta normalidade.
estaban pedían pasta, non? Pero se lle botabas as crocas dos meus castiñeiros, como di Curros Enríquez, tamén as querían. E eu, si non chego a ter o meu antropólogo de cabeceira, podía entrar ali a mallalos, non? A defender a Europa contra o fascismo, e despois podía ter problemas ca policía, e sin idea de alemán. Pois, perdonade pola paréntese, o meu antropólogo de cabeceira díxome que estes contos infantís para a hora da cama, cos que se adormesen criaturas, servían basicamente para meterlle valores morais aos nenos que despois lle serían útiles cando medrasen. Pero claro, os contos teñen, en algúns casos, 700 anos, en outros 500. E se calen os valores morais que se transmitían daquela, agora xa non nos valen. E é por iso que eu non quero que me relacione con ese tipo de actividade, porque os contos clásicos poden ser moi interesantes para un antropólogo, pero para a vosa... Por exemplo, o conto clásico máis famoso fala dunha familia que ten afastada do núcleo familiar a persoa máis bella. A avoa teñena nunha casa no medio do bosque. O primeiro recado xa. E os vellos estorban e hai que telos apartados. Bueno, a esa vella mandan os alimentos diariamente. No conto do infantil, pois é unha tarta de morangos, é unha xerriña de mel, e no conto clásico medieval é pé de porco, feixón e tonsiño, que é inadecuado para alimentar unha persoa maior calquera das dúas dietas, unha polo diabetes e outra polo colesterol. Ben, quen lle leva os alimentos? Un profesional do transporte de alimentos? Non. Lévallos a persoa máis nova da familia, que é unha raparija, que acaba de ter a súa primeira menstruación, e vai no anunciando cunha carapucha vermella que na Edade Media se anunciaba que as mulleres xa eran fértiles. Este conto horroroso, xa estades vendo que é horroroso, acaba co exterminio dun animal en vías de extinción que debemos proteger. Que vos preguntaredes vos, por que? O bolo, si. Estou de dislexia, non? Por que hai que protexelo? Porque o lobo é un animal que ataca a animais que compiten polo noso espacio ecolóxico, que é o xabarín. O xabarín é un bicho omnívoro, como a nós, come patacas e millo. E o lobo come xabaríns. Por lo tanto, é amigo lobo. Ademais, o xabarín últimamente xa se veu arriba e atacou ao presidente da Xunta cando iba nun coche. Entre varios, non? Porque o presidente da Xunta fai falta máis dun porco, pero ali atacaron. Hai outra historia, continuando, porque eu non sou un contacontos, hai outra historia que é unha que fala de unha familia nuclear, nai, pai, fillo e filla, están pasando por dificultades económicas, hai crise, ou como se di no conto tradicional, a comida que teñen non lles chega para pasar o inverno a todos. Entón os pais reúnense en petit comité e deciden coller aos fillos e abandonalos no medio do bosque para que os papen os lobos, para equilibrar os consumidores de alimentos. Deixano alá. E eles, como ainda son novos e se aman, estiman que no futuro poden volver a ter fillos e volver a constituir unha familia feliz. Entón o pai leva a Hansel e Gretel, que xa o recoñecestes, ao medio do bosque. A mí, unha vez, non sei se este comentario é adecuado, pero unha vez contaba isto a chavales pequenos que eran do Opus Dei. Ainda non o sabían, pero xa lles meteran... Entón un levantou a man e dixo: "No fue el padre, fue la madrastra." ¡Fue el padre! En este cuento no hai madrastra. O autor dos seus días en un instante brevísimo de felicidade, ese foi o que para comer el levounos ao medio do bosque para que o papasen. La verdad jode, pero curto. O asunto é que estes dous, Hansel e Gretel, eran de mala raza porque eran fillos dos dous anteriores e non morreron. Foron acollidos por unha vella que, como era costume, vivía nunha casa só. Acabaronlle a reserva de chocolate e de caramelos e aproveitaron un descoido dela mentre preparaba o forno, non sei para que, a vella, mandaronla para dentro e cremarona. E roubaron unha pota que tiñan con moedas de ouro, que eran os aforros da vella, e voltaron un dos pais que, ao ver que os fillos viñan ricos, estimaron que debían amalos novamente. Cal é o valor moral que nos transmite este conto?
Pois o que nos transmite é que nesta vida seremos amados dependendo da pasta que teñamos. Isto xa vos aviso que é así, pero non hai por que saber aos 4 anos. A mellor levar algúns paus, un pouco de experiencia. É peor que a que estou facendo aquí. Agora sí que non me dá tempo a nada. Bueno, o que pasa é que a Emilio non lle gustaba ir á Cantaruxa, porque dicía que a Cantaruxa non iba máis que chavalas da aldea, de Queiruja, de Caamaño, de Baroña, de Nebra, de Seráns, da Carballosa, chavalas que non tiñan nin puta idea de nada, que lle falabas de Pink Floyd e non tiñan nin puta idea de que é Pink Floyd, nin onde aprendeu a tocar a guitarra, nin nada. En cambio, ves a Ribeira, dicía Mel, porque isto contábamos en Ribeira, ves aquí ao Porto, e xa as chavalas teñen outro nivel. A semana pasada estive eu no Fogar de Breogán con unha e dixenlle que comprara o disco de Pink Floyd que sale unha vaca na portada e xa ela me saltou con que ela tiña o disco de Led Zeppelin que sale unha fábrica de conservas con un porco voando por riba e xa hai de que falar, xa hai un tema común. En cambio, con as que van a Cantaruxa de que vas falar, de cando se botan as patacas ou de cando se mata un porco, pero a pesar do que ele expresaba a discoteca Cantaruxa e as chavalas da aldea, o feito máis extraordinario e memorable é que un movedor da súa vida pasoulle naquela discoteca con a chavala da aldea. A chavala chamabanlle Delaire. Delaire estaba no medio da pista aquel sábado pola noite botando un dancing con tanto desespero que parecía que era o último dancing da súa vida. Estaban todos os rapaces, os das Traves e de Carballosa e de Baroña e de Queiruja agarrados ao cubata para non desmayarse mirando aquel movimento que tiña porque provocaba o efecto de foto movida, non daba como se remexía. E empezaron a notar como lle cambiaba o metabolismo derretíase o xelo no cubata e algunha bebida máis volátil como gin tonic entraba en ebullición e algún que era máis romántico que os outros notaba como o vaso de tubo lle amolesía e se lle iba dobrando así polo dorso da man hasta que finalmente o toro de limón caía ao chan como unha lágrima e os rapaces empezaron a dicir galanterías, dicían mima e o ese solvía os mocos e eu dicía pois eu chuchaba a muela picada pois eu roía a codia, pois eu comía os cogumelos da becha, pero ao final todas eran declaracións retóricas, boquilla, non? E o único que tivo aí coraxe para falarlle foi o meu colega Emilio, que desentremou así o vaso de tubo que xa lle fora a él, non? E foi para a pista a botar un dancing de compromiso. The Rhythms of Babylon. Era, pinchábase moito Bonnie M, Bonnie Tyler, a familia dos Bonnie, Kraftwerk, Azul e Negro, Toto. Ali Pedro desde a mesa do pincha veu que ali cheiraba a amor e puxo unha lenta para bailar o espichado, que eu non me acordo. Eu conozco como cantaban nas festas do Gran as orquestras, que cantaban Yesa Jare, Hachumara Jare, non me sei dicir que digo en inglés, porque eu por Bonnie Tyler, buscades Bonnie Tyler, que é con grego, e aí xa poden sacar cosas letras. Corazón destrajado, era esta, bailaron un pouco espichando, e dali un pouco foron amartelados para esa parte das discotecas que chega a música máis amortecida e que hai menos luz, incluso hai unha luz que se chama luz negra, que fai que che brillen os dentes se os lavastes. E aí se faz con respaldo alto, bueno, iban ali, mirade, na Idade Media, 1978, na Coruña, que é un sitio que sempre presumiu de non ter ninguna influencia da cultura limítrofe galega, tiña ese sitio das discotecas, tiña un nome que evocaba un labor rural, unha laboura, que era o mazadoiro, chamábase. Mirade, aí na discoteca Pirámide, Juan Flores, na Coruña, chamabanlle esa parte, vamos ao masadoiro, non, que está aí meu irmán. E un día fun a un lugar da Mancha, que me lembro perfectamente, en provincia de Albacete, contei esta historia a chavales da vosa idade, preguntei se ali en Ellín tiña algún nome particular, este sitio das discotecas, é un nome moi interesante, El Polvorín. Eli foron Emilio de Laira para o Polvorín, ainda algo estorbados polos ex amigos de Emilio, que iban a dicir, Emilio, respira, carallo, Emilio, e deixan de papar, pero Emilio de Laira non escoitaban nada, estaban protegidos por esa cúpula de cristal purísimo que protexe aos amantes no momento en que acaba de estalar o amor.
ou a estimación. Non lle chegaba nin as música, nin as babosadas que dicían os amigos de Emilio, nin tan siquiera a papa que emitían cas vilapiais. E caía así como se fora unha froalliña, pero a cúpula de cristal purísimo de Urano protexíos, pero claro, como nada é para sempre, e todo ten o seu fin, dali a media hora sentiuse en toda a discoteca así. Eran as bocas de Emilio e de Laira que acababan de separarse por primeira vez en 30 minutos. Pero ainda que separaron as bocas, con medo a perderse, seguironse agarrando da cabeza e producían ese paradoxo do amor que ti darías todo pola persoa amada, pero non dubidas en deformala. E así agarrados, deformados un po outro, eran os animais máis fermosos da creación. E aí foi cando de Laira lle fixo a Emilia unha pregunta que é tradicional, que a moza lle faga ao mozo. Tradicional non quer dicir bo, tradicional. Que lle faja a moza ao mozo nesta situación, dixolle: despois acompáñasme á casa. E ele, que estaba completamente suspendidos os seus mecanismos de defensa debido ao entusiasmo amoroso, dixolle: ji. Mal! A tradición indica que esa pregunta respóndese con outra pregunta. Donde vives? Onde vives? Pero iso ocurreu e despois dixo aquí, despois dixo, onde vives? E dixo, en Ferán, Seráns, 4 kilómetros de Xuño a Seráns, e despois 4 kilómetros de volta, despois ainda subindo o monte, quedaría de 3 ou 4 tamén. 12 kilómetros por un sí, pero a Emilio non lle importaba, botaron bo palancre, non iba a arribar o cacho por de 12 kilómetros. E a compai foron así, collidos do dedo maimiño. Non foron todo o tempo pola estrada, foron un pouco polo Pinal, un pouco polo Areal. Prometeronse as estupideces que os adolescentes se prometen nestas situacións. Pero ademais prometeronse unha cousa moi importante, incluso útil, que foi verse outra vez o sábado seguinte na discoteca Cantaruxa de Xuño. Dixolle ela, non entres na aldea que ainda chan de ver, si son as 5 da mañán, dixolle Emilio, sí, pero as daquela casa chamanlle as cobrejas. Vos reparastedes que... Sí, que hai algún ofidio que ten a pálpebra transparente. As serpentes pechan o ollo e siguen vendo. Van dormindo, pero entón había unhas de Seráns que chamaban as cobrejas porque estaban así. Enterábanse de todo. A mañá xo sabe a miña nai no río. Ademais xa é ali a miña casa. Vaite que se xa de facer o camiño moi duro. O camiño fíxoselle lixeirísimo. Emilio era como se levase calzadas as botas das 7 leguas, como se fose escorrejando por un fluido rosa, que é traducción para o galego de Pink Floyd. É a verdade, moito falo de traducións, pero cando cambiaron o nome da discoteca Cantaruxa puxeronlle Discman, que eu imagino que é Cantaruxa en inglés, pero non nos fun consultar ao dicionario. Ao que se lle fixo a Emilio duro e difícil foi a semana que pasou sin ver a Adelaida, contómo no bar Cactus de Ribeira, dixo. Pasou cada día como se fose un ano, carregando sobre. Cada día como se fose un ano. A miña vida aquela semana foi como nese blues Stormy Monday. Coñecédelo, xa non vos lo traduzo, non? Luns de trovoada, hoxe luns, estou fodido. No. E non hai ninguén no mundo que estea peor do que estou eu agora. Isto non é unha traducción exacta, é unha extensión. E iso dixo porque non chegou o martes. O martes estou tirado no chan, sin coraxe, nin dignidade para levantar a cabeza. E dixo, ninguén no mundo pode estar peor do que estou eu agora. Iso dixo porque non chegou o mércoles. O mércoles estou tirado no chan intentando levantar a cabeza usando como único punto de apoio o ápice da lingua sobre o fío dunha xilete. Dixo, oh Lord, oh my Lord, non hai ninguén no mundo que estea peor do que estou agora. Iso dixo porque non chegou o xoves. O xoves estou na letrina máis pestilente do inferno debaixo do fecho do cu do diaño maior que toda a súa espurriqueira de resaca en cantos diaños menores me atormentan con seus tridentes e eu dixo, oh Lord, oh my Lord. Pero chega o venres, que día de cobro, renace a esperanza, agia, levanta de novo o voo, porque faltan poucas horas para que sexa de novo sábado! Así foi a semana de Emilio. Chegou o sábado. Baixou das traves a Xuño, colleu o bus, foi para Ribeira. En Ribeira había e sigue vendo mercadillo, que ten moi mal posto diminutivo, porque é descomunal, ven desde al lado do cando ao río, ven por todo o malecón, e chega a Palín. Emilio baixou do autobús e foi comprar unha chupa de polipiel. Acababan de chegar.
É un material sintético derivado do petróleo, un hidrocarburo saturado, pero que imitaba a perfección o coiro. Era moito máis barato que as de coiro, que as chupas de coiro. Había algunhas, as máis valoradas, eran unhas que viñan de fábrica xa rascadas por aquí, como si caeras da moto. Esas moi ben se venderan un sábado. Fóramos despois á discoteca Sorba e todos caeran da moto. Emilio comprou unha das de caer da moto, non, unhas enteiras, aí como de estrea. E despois foi ao establecimento ambulante de uns pequenos empresarios senegaleses que vendían obxetos autoadherentes do pop rock. Que duro é o políticamente correcto. Un posto dos negros que vendían pejatas. Ali puxose a escoller e había a lingua dos Rolling Stones, o ollo dos Kiss, as gafas partidas cunha pinca de sangre de John Lennon asesinado ao pé do edificio da Cota. Todo eso a Emilio non lle interesaba. Despois viña a onda Rastafari marihuaneira. Viña a bandeira de Xamaica, retrato de Bob Marley, retrato de Peter Tosh, retrato do Haile Selassie, bandeira de Etiopía, folla de marihuana. Todo eso tampouco lle interesaba. A Emilio que lle interesaba era o que viña abaixo. Deep Purple, AC/DC, Motorhead, Scorpions, Sepultura, Barón Rojo, Barão Vermelho, Red Baron, Baron Rouge, ese grupo traducía o nome cada vez que iba a actuar a un país, tiña o nome. El non sabía cal, colla ao final Extreme, estaba tamén ali, e dixo, dame máis grande, colla unha de Motorhead así, ovalada, chantouna na chupa, e veu que aquelo era bom. Entusiasmado foi a barbería de Cabanela, se mandou no rapar por aquí, rapar pola nuca, le iba a cortar aquí non mo toques, daquela ainda non existía o Shell. Sabe esa cosa de... usábase xabón lagarto para manter así. E veuse, mirade que estou falando de 4 anos antes do primeiro disco de The Cure. E quedou Emilio na barbería de Cabanelas co mesmo aspecto que o cantante de The Cure, con todo isto rapado e unha bufa aquí ríxida, feita co xabón lagarto. Eu non sei como lle copiaría despois o inglés, aquí, como iría, sempre pode pasar que fora na Cantaruxa, pero bueno. Foise para a casa e cando chegou a casa abreu a nai a porta e volveu a pechar. Empezou a convencer que era el, que era o seu fillo. A señora desde o interior negábao, e ele empezou a contar anécdotas da infancia, trastadas que el lle fixera, experiencias que viviran xuntos, que finalmente a nai aceptou que aquel antroide era o fillo e abreulle a porta. E el estaba cas súas cousas, non dou polo malestar da nai, pero a nai quedou como eses cans que van na parte de atrás dos coches, non sabes? Toda a comida, mentre el comía como antel por aquí para non manchar a chupa nova, e pola tarde fervíalle o sangre, non vía a hora de ver de novo a Adelaide, cando non pudo máis, baixou correndo, chegou a Cantaruxa, puxou a porta e quedou petrificado, porque o que veu do outro lado é o que se chama a paisaxe despois dunha batalla. Non había nada, non había luz, non había música, estaban os bancos e os tallos en riba das mesas, non había xente, quedou tan horrorizado que non reparou que as portas que empurrara viñan de volta. E só cando lle partiron o tabique nasal foi cando el recuperou a consciencia e volveu a abrir de novo con algo máis de cautela. Esta segunda vez que abriu ali, entre as dúas follas da porta, veu que pasaba Pedro, camareta, pincha, cunha caixa de estrellas. E dixo, que pasa, Pedro, non hai discoteca hoxe? Emilio, son as 6 da tarde. Ainda non viñeron os da AGB á sesión infantil e xa estás ti aquí. A Emilio non lle importou porque sabe que é tradicional, ainda que non sexa bo, que o mozo chegue antes que a moza a este tipo de encontros. El chegara con 5 horas de antelación. Pero non lle importou, pediu unha jarimba e veu como se iban desembrisando nas artes da música disco os pequenos. Mira que vai lle dar. Hold the line. Vai ser bastante da Carballosa, que ben lle dá. Foron os pequenos a tomar os ovos fritos do sábado, chegaron os da noite, chegaron os amigos de Emilio. Dijo amigos porque a certas edades unha semana curou todo, non entraba descolocando e dixo, Emilio, onde está por cancha da semana pasada? Mima, que freba tiña? E xe, vos vedes esta chupa de polipiel? Vedes esta pejata de Motorhead? Pois todo o mundo toda a noite a 5 metros desta chupa.
Sono de seguridade. Pero cando che manda ao carallo presentará, que é moita muller para ti. Toda a noite, todo o mundo. E puxose nunha esquina, nunha postura que estudara na casa. En liña ca porta, para que cando entrase a chavala quedase impresionada. Unha postura descontraída na perna, a curva praxiteliana para amenizar a silueta masculina. Pasa que dali un pouco empezou a sentir formigueo na perna de apoio. Optou por pasar a esta que especular ou complementaria, esta postura especular. Pasou a postura especular, pero aquí non había barra, esta man quedaba un pouco... Así non lle gustaba, parecía un pouco rianxeiro. Hoxe diríamos folk, pero daquela non se inventara o folk. Ainda non saíra o primeiro disco de Milladoiro. Creo que Emilio Cao dedicábase ao rock, despois convenceron os do seu grupo de rock. Tocar, para xa veras que ven. E isto así era macarra, así que xa se sabía o que era. Xa saíra un libro de Jesús Ordovás, que era de que va el rollo. E de que va el rock macarra. Eu comprara os dous porque estaba moi interesado, sobre todo en saber de que iba el rollo. Esta sí, estaba moi mal vista. Isto en calquera discoteca, esta actitude así como atormentada, reflexiva, non? Se che pillaban así nunha discoteca xa sabía o camarero no Zorba. En Pobra, sacaban che hostias por desprestixar a discoteca con unha actitude reflexiva, así, parecía o pensador. As discotecas non se vai a eso. El tivo a oportunidade de cambiar o peso de perna moitas veces ao longo da noite e finalmente chegou a hora máxica de todos os contos, a hora en que os desexos máis íntimos dos amantes se convirten en realidade. Desde a cúpula do seu pincaron unha tras da outra ás 12 da noite e de Laira non apareceu. Emilio quedou ali envenenado mirando ao que tiña enfrente, o que tiña enfrente era Calisai, Ponche Caballero, Anís Escarchado, Xinebra, Ron, Coñá, Whisky, Dick, son cousas distintas. E alá ao fondo había unha botella de viño andaluz que se chamaba Quita Penas. E dixo Emilio, eso é o que me fai falta a mí. Pero xa che jalei. Emilio, Pedro, ponme unha destas, Pedro, ponme. Iba bebendo, arrastrándose pola barra como un elefante ferido. Ponme unha destas, Pedro, ponme. E viñan os amigos e dixen, que pasa, Emilio, non tramo por cancha, non dixías que tiñas no papo. E dixen, a mí callo, me importa, como esa tiñas así. Dejo unha patada no chan e salen cato. Ti ves este pantalón acampanado? Estás vendo este pantalón acampanado? Pois así as levo eu. Arrastre! Arrastre chegou ela á súa casa aquela noite. Como non tiña unha lembranza concreta, non vos podo contar os pormenores dos 4 kilómetros de costa. E outro día, cando despertou, Emilio estaba mal. Teño un malestar xeral moi acusado. É normal, dixo Arjan por aí, sí. Non sei se é normal, pero polo menos é natural, non é sobrenatural, non é unha maxia extraña. Isto, queredes saber por que se atopaba mal? Ten unha explicación científica, pero igual non vos interesa. Resaca é un diagnóstico, non é unha explicación. Pois si, non hai tempo para esta explicación. O asunto é que para ese estado carencial o remedio que hai é beber ajo e dormir. E non hai ningún outro. Hai xente que di, eu tomo unha tapa de ensaladilla e 2 birras ben frías e quedo pa outra. Quedas pa outra, pero non quedas novo. Inicias de novo o proceso que se chama atrasar o pagamento da débeda. O día seguinte vanche a reclamar aínda máis resaca, non? Despois dixo, hai unha pastilla moi boa. A pastilla sustituye a dormir, a agua non sustituye nada. Emilio fixo o correcto, bebeu agua, hidratouse, o cerebro nese estado carencial ás veces chega a este tamaño, dentro de todo este cráneo. Celebrou que tiña o órgano recuperado, rehidratado e decidiu utilizalo. E pensou que se cada de Laira estuvera enferma, por iso non fora. Ou que os pais se castigaran, porque cando a acompañara a casa chegaran ás 5 da mañá e de Laira tiña 14 anos e igual lle pareceu mal aos pais que chegaran tan tarde e nada deixaran ir. Entón concibeu un plan tan simple como xenial. Dixo, mañan vou á súa casa, montolle un Cristo como un mundo e despois vou na perdoar e doulle unha segunda oportunidade. Repasou, non veu que non tiña fisuras o plan e dedicouse a aplicar.
O martes puxo a chupa, levantou a bufa, coxou o lagarto, baixou os 4 km, pasou ao lado da Cantaruxa sin dedicarlle unha mirada, sin sentimentalismo, segueu todo pola estrada, sin perder o tempo polo Pinal e polo Areal, chegou á casa de Delaira, petou na porta, contábame isto, no bar Cactus de Ribeiro, bebendo unhas jarimbas, dixeme, petir ali na porta sale unha lleja, non? A nai de Delaira, dixen, está Delaira! E vai ela salta, aquí non vive ninguna Delaira, dixo, como que non? Se estive a semana pasada con ela na discoteca Cantaruxa, dixo a compañina a casa, dixome que vivía aquí. E a señora, probablemente polo disgustada, polo estilo de escalado do rapaz, dixo, pois aquí non vive, e bateu a porta. Pero cando a porta se viña pechando, Emilio veula, parou a porta, veuna ali nunha foto riba do televisor e dixo, non? A esa quen é? E a muller mirou e dixo, esa era a miña filla Adelaida, que morreu hai 4 anos. E ti non pudestes estar nunca con ela na discoteca Cantaruxa porque seu pai e máis eu nunca a deixamos ir ás discotecas. Entón Emilio quedou sin fala, non soubo que dicir, dou un pasiño para atrás, permitiu que a señora pechase a porta e foi ao medio do camiño con ese estado de trastorno que ten sempre unha persoa que acaba de recibir unha noticia deste tipo. O primeiro que fan os seres humanos é intentar negalo, dicir, se cadra soñino, se cadra era unha chavala que se lle imitaba pero non era ela, se cadra pois a semana pasada tomei un achego mal esta semana e foi toda unha alucinación provocada polo alcohol e cando estaba a punto de convencerse ou de empezar a convencerse, isto leva tempo, non? Pero ao cabo dun mes xa dixe, aquilo que soñara e tal. Pois estaba empezando a convencerse que un xesto que era tan del, que era metela así. Atopou unha chapa de Iron Maiden, unha chapa que lle caera a ela da chupa, cando se coñeceran na discoteca, que ela tiña unha chupa negra, natural, saltáralle. E veu que a rapaza non dera na perda, e el conservouna como primeira prenda dese amor que estaba empezando a nacer. E unha semana e media despois, na saída de Seráns para xuño, ca chapa de Iron Maiden na man, ca prova física de que aquilo acontecera realmente, que non fora ningún soño, nin ninguna alucinación, quedou pensando, dixo un amigo, no bar Cactus de Ribeira, sabes que pensín eu, Carreirán? Dixo eu, que pensastes, Emilio? Pensín eu para min, en que discoteca andará ahora a Adelaira a botar todos os dancings que os seus pais non lle deixaron botar cando aínda estaba viva. Ciao David. ¿Qué? Ah, se vai tocar, que susto, Se la gente puede Pero